minuti soli dell'acqua e 9 minuti odio dai nostri treni solia da meno disponibile da meno disponibile Adoremos e Dominus cus e trigili tres e fillos e pais e dalle que tes polo ero de Xan Pirulés. Sede todos benvidos, sede todos ben hallados, sede todos benditos. Cabaleiros, que non nos atopábamos aquí con todos vos. Sí, e xa sei que estamos prácticamente todos. Falta miña nai que ainda non chegou, pero está a punto de chegar. Xa está aquí. Está no primeiro. Vamos, huevos, con ese ritmo que nos caracteriza. A la una, a la dos. Huevos, huevos. Vai chegando miña nai, vai chegando miña nai. Sempre, sempre pequeniña. Ai, ai, ai de miña nai chama Sacrelina e vai chegando pouco a pouco. Todo parece que vai velliña, pero non, xa ven aí miña nai. Díxome que non empezara, si ela non estaba aquí. Vai chegando que xa non sei que máis decir. Mamá Angelina, chega por favor, e se non chegas hoxe non comeza todo. Chega Mamá Angelina, teníamos salir reservado, dos haciendo perfecto, por el tiempo de un corazón.
Somos Kentucky, recién llegados. Eu somos innombrable, ese que todos estades esperando, voltou. Eu non dixen nada, sabedes que non o nombrei, foron outros os que o nomearon. Ai, amiguiños, Teño que agradecer tamén o rei do Entroido e os hermanos de honra, donas e caballeros. E por supuesto, como no, as míticas, as únicas, as inesquecibles bandereteiras das tanxugueiras das... No, son tan ben as bandereteiras da Xuela. este maravilloso elenco, donas e cabaleiros, Toco no teu teatro. E mandaronme para Santiago a cheirar a pés e cargar coa campana. Pero que dixemos Eu non volvo. de peregrinas de Compostela. Tío, que Santiago témolo moi visto. Donas e caballeiros, a Pantoja. Llevar todos os tíos. o sea, desde fai más ou menos 27 días levamos preparando o touco este dedicado ao Xacobeo. Dixémosle a Manolo e a Natalia vive de peregrinos. Era vivo de peregrinos, peregrinos de la muerte. E ahora tedes que ver como se me pon a cabeza a min de tratar con esta xente que lles das unha idea e a media hora tras cambia xa. ¿Sabes que me costou atopar o manto? Tú sabes, bobo de cosero aquí, non xestes. Vas nada. É que coser nos estes ten que ser coser nos estes. Eu levo 2 anos cosendo nos estes e cosido. E gracias, Anda cara. A parte que, oye, eu creo que tú vas a saber, Natalia. Zapatos non fai falta mirar, tampouco. Non dixe nada, os zapatos. A ver, Natalia, por favor, importaríache levantarte. De que a mil liadas de moito, Dai un pouquinho de samba. Dúas. Non vai de sambera, donas e cabaleiros. Carallo, como vos gusta algúns cando digo por vai ser a última vez que me oigades hoxe, non penso repetir máis. Cada un que vote por lo que lle vía a gana. Para iso sodes inteligentes. Algúns. Bueno, eso sin máis, donas e cabaleiros, creo que debemos comenzar co verdadeiro motivo que nos trae aquí. Vosotros sabedes cal é o motivo que nos trae aquí hoxe? Rirnos, por suposto. Pero que máis? Criticar. Pois
Non me tinades unha. Tomar unha cerveza. Aí estamos, pero se non é unha sola cerveza neste bar. Que dixo? Vamos para o Martínez Otero que hai bar con cerveza. Pero quen foi? Eu creo que me trago de moverla. Vou ler a primeira, pero non a vou ler eu, donas e cabaleiros. Vai a ler María Paz Quiroga. Forte o aplauso. Vou empezar pola porta pouco a pouco. O día da elección. Praza Conde de Fontá, día 20 de novembro. Quen se esperaba o espectáculo que se veu esa noite de inverno? Pero mira, vaya chea! Ai, que van como a Puerto! Que tremenda melopea! Estes mañá están muertos. Van como a pedo molete, van como a uva, van coa chimenea a popa. Mañá resaca dura. Tamén naide se sorprende que coa xuventud xa se sabe, pero os máis chuzas do pueblo ese día eran Inés e o alcalde. Don Roncal! Espectacular. E non sei se vos fixastes, pero está aquí o apóstolo Santiago. Apóstolo, por favor. Importaría che bendicir aos comenzamos. E sabedes que fai anos, non moitos, un electricista roubou na catedral. Dígolo eu. Roubou o códice calestino. E non sei se estará aquí connosco. Donas e cabaleiros, o electricista ladrón que rouba a un ladrón 100 anos de perdón. Boas noites a todos e a todas. Tivemos un pequeno percance, igual que este home roubou o códice calestino no seu momento. A nosotros roubaronos o que tiñamos que dicir. Solo se me ocurreu a mí. Por favor, sacadle unha contrapapel. Solo se me ocurreu a mí sacarlo ben para ensayar un pouquinho, non? Empezamos unha cerveciña, con outra, non sei que hostias pasou, pero bueno. Quedou este as outras 3 follas quedaron na bala. Pero bueno, vamos a ver isto. Para todos vos. A todos vos. No, pero... Esta canción foi escrita por un home de bigotes, non me acordo do seu nome. E dice así: dicen que foi o robo máis extravagante, pero a mí foi algo insignificante. Se pensas que o fixe todo por impresionante, daraste conta de que si é que sei triunfante. Unha vida de rico, como a que ten Teodorico. Explicaría por que fixe todo este puto ticao. Eu roubei o un libro, 1,5 kg
medio un par de anillos, solo falta que pague por eso cando el de romano me esquezo. Ya no enseño más en la lista, así que vuelvo a decir la primera que decía: una vida de rico, como el cliente Odorito. Euro, medio, cero, un libro, kilo y medio, un par de anillos, solo falta que pague por eso, canto el robano me queso. Ya no tenemos nada en el papel, acredímoslo todos son viernes, por borrachos es culpa también. Vai por archivo. Está vai por archivo. Notou, porque poucas veces nos deron cousas tan interesantes. Donas e cabaleiros, alfalfa, chamaco e puntete, rei e damos e damos de honra. Bueno, bravo, bravo. Queres facer unha crítica sempre constructiva, chamaco, ven do baile infantil, pero hablar yo todo. Pues bueno, vamos a hacer un todo por roto aquí, un todo por roto directo, rápido. Vai enchunado como vai infantil. Muy bien. Quen me deu un pantalón corto con a camisa? Vamos a ver, vimos do baile infantil, isto é para a xente do concello e demais. Aquí en directa, a Carapá, xa un zasca. Estaba todo moi ben organizado, colchonetas, animacións, decoración, a cerveza moi barata, xa lle chego aos precios. Bueno, cal foi a nosa sorpresa que cando fomos dar os premios, cando de repente pois a música estaba sonando, non había un escenario, e vou dicir unha cousa, queremos que Foz sexa interese turístico de carnaval, ou non sei como lle chamades, vou dicir unha cousa, os pícaros teñen que ter o mismo honor e o mismo aplauso que temos os adultos o día a día. É a semente do povo, é a semente do povo. Así que espero que podamos a entrega de premios dos pícaros sexa nun escenario ben organizada e con un aplauso de todo o público. Nada máis. Hai que vai ao que lle toque, que eu non vou, xa vos digo todo, acabou. Bueno, isto empeza forte, primeira reivindicación na frente. Frank, estás por aí? Hai que decir que veo. Veo, pero foise. Bien. Inés, ¿estás por ahí? Hola, buenas noches. Bienvenidos, hijos del rock and roll. Como isto é xacobeo, todo Tou escribeu un tema ecuménico, un tema espiritual, un tema aos que a todos vos traerá recordos da vosa infancia cando íbades á igrexa. Donas e cabaleiros, Tou teatro, voces blancas, maravillosas voces blancas. É que temos que cantar.
Terceiro premio do xurado de coros e danzas, donas e cabaleiros. Cando canta Jorge, o mundo párase. Ben, eu sei que estades esperando por elas, donas e cabaleiros. Estou aí moi rápido. Xa están aquí, xa chegaron. Son as míticas, son as únicas, son as tanxugueiras da Subela. Esto no se le falla a nadie. Vamos a sacar los pantalones. Arriba tanxugueiras, arriba tanxugueiras, aunque o xurado non queira, para non sodes primeiras, eu dixera hai que marrón, eu que decía non coña televisión, eu dixera hai que marrón, eu que decía que non para o todo. A nosa lingua xutaron, dixeron que era inventada, que non toquen o galego, ou me van unha patada. Eurovisión hai que marrón, eu que decía con televisión, Eurovisión hai que marrón, eu que decía que non para o todo. O festival afrontemos, cando actuamos con elas, foi en 2018, xa eran as nosas guerreiras. Eurovisión hai que marrón, eu que decía con televisión, Eurovisión hai que marrón, eu que decía que non para o todo. Espectaculares, o grupo miúdo das pandereteiras da Subela. E isto sigue, donas e cabaleiros, isto sigue. Eu perdí os papeles, bueno, que xa os perdí fai anos. Mamá, perdona, teño que dicilo. Teño aquí uns, pero estes deben ser do Olalla, porque pon bis e estas cousas sube, baja, dalle po lado. Pode ser de chamaco tamén, sí. Bueno, é igual. Verídico, verídico. En resumidas contas, non sei se isto vos está gustando ou teño que facer o striptease de todos os anos ou como é o tema. Eu creo que non debo, Toxe un calzoncillo largo é horrible verme. Pero bueno, se mo pedides, eu por vosotros o que faiga falta. Mire. Amañade como queredes. Si queredes que siga, Tere, tú non digas nada que xa sei como está a cosa. Xa sei, amiga. Salidas soltas. Vexo que tedes ganas de rirvos, pero lo que non vos fai gracia non me importa, porque eu quero vos de todas maneiras, a ti tamén, Franca Jota. Quero vos de corazón, a ti non innombrable. Polo demais, donas e cabaleiros, vamos seguir lendo coplas, esas coplas tan fermosas que vades depositando
nesas furnas tan maravillosas que a Asociación Cultural A Pompa do Arco pon para a disposición de todos vos nos maravillosos bares desta vila mariñeira donde hai 4 lanchas e 107 cas. No, isto hai que terlo en conta, somos vila mariñeira, 7 lanchas, contando o San Lorenzo e o Adela, e cas, hasta teño un, e cas, non che esquero. Non che esquero. Vade recollendo as merdas dos vosos cas. Non as merdas dos vosos cas, sino as merdas que fan os vosos cas, que son vos. Vade recollendo. Agora, con todos vos, donas e caballeiros, a miña sambeira favorita, que hoxe iba por Rocío e acabou onte rociada. Natalia de Chicha. De política, vacinas e outras cousas de lecer. Entre tanta noticia desnortada, pandemia, coronavirus, Alcoa, eólicos, o noso alcalde o ven de reventar, pregoando que este ano sí hai carnaval e desfile teremos. No Concello chegan as críticas da oposición coas fotos de lugares de abandono da vila e parroquias, na mentras o alcalde resposta nas redes coas fotos de arranxos pequenos feitos por a semana na vila e parroquias. Non sei se é peor o alcalde co recorta e pega nas redes, se a oposición facendo o mesmo desde a Deputación en polígonos, fontes e paredes. Agora que andan os da TVG grabando para Galicia Bonita, podía Concello, bancos e constructores, coa colaboración da Televisión Galega, facer un programa chamado Fachada Bonita. Estamos a levantar un pouco a cabeza e a sair de novo, con ganas de diversión, cultura, lecer novo. A ver se nos acordamos do auditorio de Foz para disfrutar, como fan os nosos veciños cun salón de actos para cantar. Coas vacinas están a seguir, isto xa non ten remate. Vaya pedazo de petate. Pinchazo por alá, pinchazo por aquí, en todas partes, menos aquí. Pois é negacionista, dime que non de día, dime que non de noite, dime que non na cama. Non fai falla ser adiviño, para saber que a miña muller é negacionista. Desenvolvei o disfraz. Este ano non penso estrear, por se o señor Covid non permitía de don Carnal disfrutar. Cando saía a ensayar, a muller por a festa de ron. Cada un o seu vaso e deixaste de merenda, se esbarrón. Despois de moita batalla o gremio de hostelería, botaba fume por ter carnaval e barra libre, ou a ruína chegaría. Ahora que dixeron sí, poñemos trabas pos horarios, barra libre e calendario. E xa remato por este ano de pandemia, que non quedemos para ano sin carnaval, por outro Covid ou unha pandemia de economía. Saúde para todos e longa vida ao Touporro! Bueno, donas e cabaleiros, creo que chegou o momento de mover o caldo fumeiro. Home, xa hai un certo aroma a antroiro na sala. Todos os que saístes ontes e non vos duchastes pola mañá. Desde aquí, eu noto. Outra cousa non teño, pero olfato tampouco. Ben, os nosos cardenales poñerán a funcionar o caldeiro fumeiro. Eu aparto.
Na miña mente isto quedaba moito millón, xuro. Tiño, pero hostia, pero clavaba belísimo, xa verás que emoción. O caldeiro fumeiro a un lado, a outro, enchindo de fume toda a sala, man. Pois non fumo máis así que cando se mora. Pero xa veces, a veces a cabeza non para, e o caldeiro para. Pero bueno, seguimos co espectáculo Donas e Cabaleiros. Queredes escoitar un tema dos Kentuckys? Creo que non prepararon ningún, pero se lles pedimos que nos canten unha, non sei como está Don Juan. Don Juan? Témolo perfecto, Donas e Cabaleiros. Donas e Cabaleiros, os Kentuckys. Non sei se me hace outro. Porque chegou laando igual que... Vamos a deixar se che parece uns 3 minutos e enseguida recuperamos, non? Estamos aí. Que es un chico? Empanada. Sabes como va a meter? É un par de polvoros deso. Un par de polvoros, tío. Vaya movida tal. Uy, la Virgen María. Home, falando así, e así como estamos falando ahora, non sei se Manolo da Sinxeito está por aí.
Hombre, Manolo, importaría que subir, que teño aquí un tema. Teño aquí un tema, Manolo. Para unha vez que non falan de sinxeito nas compras, dixen eu, coño, logo non vamos sacar a Manolo, ainda que non falen de sinxeito, porque antes tiñamos a Olalla, que era Manolo, pero ahora xa vedes que vos, non sei, goleiros. A ver, vamos comprobar a ver como está. Forte aplauso, damas e caballeros. Sinxeito de toda a vida. Teño aquí unha copa. A ver, proba. Queres probar? Este ano non houve trutas e todo. Eu levo un pandereta, pero é esa cousa. Non me contedes. Teño aquí un tema. Teño aquí un tema que é unha carta que nos mandan en Troilo 2022. Como fala do tou por tou, e incluso hai algunhas cousas ponnos ben, dixemos, coño, non a vamos ler nosotros, que a lea unha sinxeito que está afeita ás críticas. Que vos parece? Forte o aplauso para Don Mineiro. Este estaba inspirado. Bueno, Y la chapeó. Rima en consonante A, B, B, A, A, B, B, A, A, B, B, A, librear, librear. O ao final é madrileño. bueno, eu traigo unha mochila pequena porque eu son peregrina das guais, mandei no taxi por Santiago. Bueno, penso eu que isto do topo rotou sempre o mesmo. As mesmas críticas e as mesmas parodias. Que se o alcalde non limpia os parques, que se as farolas están fundidas, que se non hai bancos en Villaronte, que se o alcalde está aí porque lle convén para gañar cartos, que se fanegan espía de Vox camuflado de bloqueios, que se a oposición non fai máis que criticar e protestar sen aportar nada. Que dicen los madrileños que la playa de la Rapadura está sucia porque tiene aguas. Pois manda carallo. E logo onde vai ter a auga máis que nas praias? Xa lles gustaría ter unha pouca na Porta do Sol. Señor alcalde, deixa a auga na Rapadoira que é onde ten que estar. É que se amañen eles coa Ayuso, si na Gran Vía queren olga ou libertad. Que se a depuradora cheira, pois só faltaría, como cheiran todas as depuradoras, non conoce ninguna que cheire ben. As depuradoras tenen merda e a merda sempre cheirou, digo eu. Pois moi ben, en vez de tantos lamentos, xa chegou o momento de honrar, aplaudir e valorar a uns individuos que fai moitos anos que o tenen ben merecido, e eses non son outros que os aquí presentes. Topo rotou teatro. Tiro un forte aplauso para estes grandes artistas. Claro, señoras e señores, Topo rotou teatro é a expresión lúdica e escénica máis importante deste pobo, porque o Topo rotou fai comedia e os membros son uns comediantes, en negrita, uns comediantes que nos van rir e nos traen moita ledicia. Así que, señor alcalde, apunte ben na súa libreta e faiga algo por esta xentiña. Despois de tantos anos de bo traballo, propoño que aos Topo rotou se lles levante un monumento ao lado da Xica. Ou mellor, que a praza Conde de Fontao lle poñan Praza do Topo rotou. Total, o nome do Conde de Fontao últimamente non lle trae moita honra á praza, cando é amigo do emérito que se nos escapou para cos moros.
Ou senón, mellor dito, dicen os asturianos que se lle cambia o nome á ría, en vez de Ría do Foz, Ría do Tou por Routou. Ou tamén quedaría ben, Ría do Cangallo. Estas meninas son máis, Sí, Enchufado! Enchufado! e se non pode facerlles ningún movimento, a ver se os pode enchufar no ayuntamiento. Forte aplauso para os comediantes e os seus presidentes. Voulle dar ideas. Algún que larea moito coloquio en Radio Foz. Outro que non se lava moito no camión da merda. Outra de encargada de cambiarlle a auga á piscina da Rapadoira. Outro aguantando a bandeira azul da Rapadoira, etc. Tomo Rondou! Ana, da Xixeito. Ana é unha Xixeito. Moitas grazas. Mamá, gracias. Cando che dá por escribir, és unha poeta. Eu creo que non puido ser outro, sin outra que escribir isto. Por certo, non ten razón, non lle poñedes o nome de Tou por Routou a ningunha plaza, nin a ningunha ría, nin monumento da Xica. Directamente, poñedelle todo ao carallo. Me dixe na cadeira deste. Por certo, para mí que quen a escribeu non foi miña mãe. Eu creo que foi a técnica de cultura que tanto nos ama Pilar, Pili de Chichas. Gracias, Pili. Nos tamén te queremos. E agora, sin que sirva de precedente, a nosa abogada que hoxe vai de María e non posta de María, que vai de María, vai nos ler un tou e por tou. Mío contigo. O carnaval non se acaba, inda que veña o COVID, inda que che tapen do cu ata a punta do nariz. Non hai xente como a nós, nin hai pobo como a deste. Non hai quen nos pare os pés, por moito que veña a peste. Tou por Routou! Vamos darle un pouquiño de mimo a esto, donas e cabaleiros. Vamos darle un pouquiño de animación ahora con todos vos. O cardenal Marcos Fernández. Boas noites, hermanos. Boas noites. Sí. Tócame a min empezar unha crítica política. Aquí na vila de Foz, que non é unha vila moi grande, algo, un pouco ou moito, imos coñecéndonos todos. Do noso alcalde Cajoto non é que soubésemos moito, pero con sonriso e promesas consigueu gañar os votos. Algo lle debe seguro a que o pobo estaba farto do fago pouco e a medias do anterior mandatario. O conto é que no tempo que leva ao frente da alcaldía
fomos descubrindo del cousas que non se sabían. Así sabemos agora que cando alguén lle di non, el sempre pensa que é non entendín o que dis, e así volve repetilo, non unha vez, senón mil. E non hai persoa no mundo que lle faga entender, que comprende o que lle di, mas non está de acordo con el. Sí. E así pódese pasar as horas que fagan falla, repetindo sempre en bucle o seu discurso de palla, mas nunca vai aceptar que a súa proposta é a que falla, que non ten sempre razón, que o povo ten que decir, e que a súa misión non é impoñer o seu criterio, nin gobernar como un déspota, saltando o sentir alleo. Ninguén diría que o sorriso e as promesas espalladas agochaban deste xeito un tirano sen palabra. Habrá maneira que Foz consiga que un gobernante con ilusión e gordura e de xeito intelixente Ma che cosa dice, ma che cosa fai, Franca Joto, ¿dónde está ahí? Bien, así me gusta. ¿Estás escoitando todo esto? No. Non te preocupes, mañá pasa cho Marcelino por WhatsApp. Bueno, amigos, esto continúa para Vigo. Números premiados 36. Compraste esta rifa, había unhas rifas de entrada, fuste las comprando, non? Claro, bueno, a ver, que entenden en rifa? Nadie comprou rifa, pero... Pues vamos a ter que pasar o sombreiro, creo que pouca cousa collerá, pero bueno, veña, va. Non me importa, hoxe ayunamos. Ayunamos y tú. Amén. Donas e cabaleiros, o cardenal Richelieu, Don Jorge Castro. Imos agora. En novembro xa dixeron que habería carnavales. Que alegría, que alborozo. Seguirán sendo iguales. Según pasaron os meses, todo parecía normal. Pobres de nós, coa que se veu un mes antes de carnaval. Tranquilos todos, que este ano haberá coronación. E con tés, e con carpa. Dan igual as restriccións. Pero mire, don Cajoto, que é moi encima do día, non sería mellor o acto e olvidarnos da comida. Nin corte, nin pensado, xa está todo organizado. E se non hai 1200, é un boicot planificado. Ai de nós, vai a comedia, e ainda quedaba moito. Quen esperaba aquel viernes a explicación de Cajoto? Unhas gradas xa no muelle, e cobrando para ocupalas. É un presentador de fora, e sin baile, reserva a entrada. As mandíbulas ese día chegaronnos ao suelo. Este plan é real. Houbo boicot do Concello. Cal foi a mente pensante que decidiu esta estrategia? Que xuntar a xente ao Nordés era a mellor idea. E pagarlle a alguén de fora para o desfile presentarnos. 3 horas para sair do muelle oindo a isto e boureando.
E cobrarnos ainda encima por ver os veciños desfilar. Non se olviden, comisión, que é do povo o carnaval e que todo o mundo pode desfrutar do noso desfile. Haxa cartos, non os haxa, o carnaval sempre sigue. Tou por tou! E ora, donas e cabaleiros, volta a insuperable voz da auténtica Olalla Otero, ex Manolo. Vamos a enterarnos agora de que nos fala. Veña, va, é que se nos ven agora encima, Di manzanillo, encima ninguna certeza temos. Manzanilla, claro, e un rebujito. Unha alegría para o cuerpo. Bueno, eu son máxica por natureza, como o coche de Morán. Máxica por natureza, por terra, aire e por mar. Son da Mariña Lucense. Non son de Toxo e Xeada, son de Salitre e Vento. Son dunha terra encantada. Eu son de Vilaxoana e do barrio de Cainzal, onde eu cheguei á vida un decembro invernal. Nací nunha casa bella, a carón da miña tía, onde zoa o nordés, cando a mar está bravía. Meus pais e meus avós, bisavós, tataravós, éranche todos focegos, todos naceron en Foz. Uns eran mariñeiros, outros eran labradores, chóferes e inmigrantes, e todos traballadores. Verade que me dio co papelón. De pequeno fun á escola, o colexio lle chamaban, onde unhos corvos mouros a diario nos maltrataban. Na mercante aprendín a ser un home de ben, a ser un home de mar, e ser de mundo tamén. De novo fun mariñeiro, e despois fun ensinante. Son un gran falcotrueiro, e de vello son cantante. Eu, cando chegue o día de coller camiño largo, voltarei coa miña xente, en Foz, rente ao mar, no Campo Santo, adicada para mi amigo Richard. Normalmente non decimos quen escribe as letras, pero neste caso ben firmada, e é de Pepito Hermida, que a acompaña cun bonito barco, e febreiro do 2012, xa ten sobera, Tombo Ronda! Seguimos premiando, seguimos regalando, donas e cabaleiros, cando todo parecía tranquilo. Volta o espectáculo delas, das únicas, das increíbles, das pandereteiras da Xuela.
O que sabe, sabe, o que non pos cantaches, tío. Isto é hostia. Joder. Impresionantes. Nin tanxugueiras nin hostias, son as pandereteiras da Xubela. E aquí seguimos, damas e cabaleiros, seguimos porque temos moito que decir, porque temos moito que falar, aínda que nos quedemos sin voz, sempre haberá quen nos axude. Antón, estás preparado? Estou prácticamente quedándome xa. Hola. Tranquilo, estou preparado. Estás listo? Vale, chaval. Sabedes que Antón vai ser o meu sustituto dentro de pouco? Xa estou prácticamente, mirade, cando non poida dicir Sunshine and the Snipers, subirá Antón. Vale? Vale. Sunshine and the Snipers. Non é fácil, Non é fácil que, home, hai que ter estudios. O sea, claro. Aquí chega calquera e dice, no, lle ponte a presentar o do por o do. Cierto. Hai que ter estudios. Vou a universidade. Non é que fora moito á facultade. Non é. Pero estudios tenos. Porque vosotros diredes, coño, porque sabe, como podemos saber que tes estudios? Preguntade, é máis, o que queiredes. Que levanta a mão alguén que pregunte algo. Por exemplo, que sei, raíz cuadrada de 32.157. 423. Non, son cosas fáciles. Ou que sei, ou 7.256 elevado a 10 elevado a 32. E vosotros, claro, quedademos coa... Bueno, pois son 14.250.626. Claro, entón, quen é o que ten estudios? Pois nin vosotros, nin eu, porque nin vosotros o sabedes, nin eu tampouco. É que a xente dice, hostia, que isto é? Quen comproba? Dice o alcalde, vou facer unha carretera que veña pola parte de fora, que non sei que día aquí a curva, vamos meter aquí tantos coches, non sei que... Hostia, que listo é o alcalde. Que listo é o alcalde. Quen comproba que se pode facer isto? E cando pasen anos e se vai ao alcalde, quen se acorda de que prometeu que iba a facer unha circunvalación, que viñera por Ferreira do Valadouro, chegara a Foz, entrar a fixer un túnel subterráneo e salir a palo de Burela para non pisar? Non. Eso está escrito, donas e caballeiros. Bueno, pois ahora, cando pasen os anos, dicirle a Fran Cajoto, oye, que? E vaiche dicir, que de que? Raíz cuadrada de 14.157. 256, joder. Que a cousa está clarísima. É que sempre estamos co mismo rollo. Ben, e non sei de que estaba falando cando empezou isto. Creo que iba a chamar, a sorpresa. Donas e cabaleiros, Soreba a do chulo. Cativeiro, é un sitio acolledor. Está no campo da Cabana, de lo bueno, lo mejor. Aí ven José Ramón, capitán dun gran vapor. Navegou os 7 mares desde babor a estribor. Conocido por jamones, é un bar moi mariñeiro. De boas tapas e racións, é o mellor do mundo enteiro. E na cociña está Ana, unha boa cociñeira, facendo sabrosas tapas entre potas e carteiras.
traedeme un viño daquel. E ven Jamones correndo. Na mau trae unha cerveza. E igual, lle di contento. Dende Felipe ata Aznar e de Rajoy a Pontón, isto parece a Moncloa e non lles falta razón. Aí ven Ana coas tapas, e llas dá José Ramón, que está mirando pa tele e non lle presta atención. E así estamos día tras día, no Chícaro ou no Jamones, é igual como lle chames, é o bar dos meus amores. Tou por routou. Tou por routou patrocinado por Bar o Chícaro. E ora pregunto eu, Jamones, as cerveciñas pa cando? E tengo aquí falando, e teño a garganta máis seca que tirador, aquí ponse un tirador, ou dous. Bueno, vale, asintiches coa cabeza. Po ano unhas cerveciñas. Bueno, non empecemos a pedir. Vamos a deixarlo nunhas cervezas. Xámoslo nunhas cervezas. Ves? Ahora xa está. É un ribujito e a manzanilla. Me dicía unha animalada, pero non me digo. Samba para ti. Pero que estou cuidando se non tengo aquí nada. Hostia. Dademos conta que é a primeira vez que me ocurre en tantos anos de Tou por Routou que me quedo blanco. Será o reflejo. Pois ahora xa non sei que dicir. Vamos a ver. Bueno, amigos, cando todo parecía tranquilo, volvo o espectáculo, volvo a emoción. Ah, sí! Donas e cabaleiros, o grupo Tou por Routou Teatro vai interpretar. Por que interpretar? Porque nosotros perpetramos. Nosotros non interpretamos, perpetramos cancións. Donas e cabaleiros, Tou por Routou Teatro para todos vós. Unha cantiga e moitos agarimos. Esta acabou. Non hai falta unha borbona que non sabía nada e se facía tola. Todos pensábamos que esta era lista, ainda que non tiveramos ningún artista.
reventando. Ai, ai, por favor, que me quedo sin voz, porque non poido, xa non poido moito máis. Que dolor, que dolor. Mira que ter un amor na oficina. Pois non lle pasou a naide, mas que a Urdangario. Somos así, os que xugamos ao balonmano. Aquí neste colexo houve moitos que xugamos ao balonmano e tuvemos un amor dentro da oficina. Outros non tuvemos ni siquiera oficina, non os sabemos. Pero eso sí, temos estudios, carai. Cuidado. Seguimos para Vigo e agora creo, se non me equivoco, é a miña memoria, que é prácticamente infalible a partir do 6º día de troula repentina. Sí, creo que lle toca, sí, a un dos peregrinos máis famosos do mundo, Donas e cabaleiros, Lauriña. Tócame unha oda a alguén que lle gusta moito onde vive. Nome oda. O meu barrio. Vexo o barrio de Mansín, vexo Vilaxoana enteira, vexo a Pena e o San Blas, e tamén vexo a Xunqueira. A un lado a Corredoira, detrás está Escanlar, e o outro está Cainzal. Non teño máis que nombrar. Ainda che queda a Granda, e máis os pasos da Ovella, e Folgueira, e Malates, e máis Chiclana la Bella. E que me dis de Porto, amigos e Salvaje, donde empezaron as coplas de amor e de coraje? Tou por roto! Agora necesito presencia. Ai, os apetece, joder, como estamos, chicos. Pois non, xulo, vou, mira, isto é unha realidade, mamá, tú ben non sabes, non hai, estaba eu comentando agora a Olalla, non hai peor resaca que a de cerveza. Claro, non bebedes cerveza, en cantidades industriales, me refiero. A cerveciña, vale. Pero é que eu se teño a lengua, se non sei pa onde vai. Está chocando por aí, a cabeza dice isto, pois era lam pa ali, lam pa outro lado, un zaratán na boca, parece que teño 6.000 dentes. Ben, eu non teño nunca ese o mal. Quedanme 3 e 2 non son meus. Eso sí, todo amarrado, ben amarrado, non é broma. Non, ainda non están pagados, pero... Tamén, oís, que mos veña a sacar agora. Que veña. Vai a sacar os dentes a torre, mete a mão na boca, mete. Mirade, hai aquí unha copla. Vosotros sabedes que eu prometimos que non o iba a nombrar nunca máis. Hai unha persona nesta vila que fixo moito polo Tou, fixo moito porque todas as coplas eran para él. Parece ser que volta á actividade política. Parece ser que vai dentro de nada, xa vai estar aquí con nosotros. Parece ser, donas e cabaleiros, que Don Xaime, o innombrable, está de volta. Entonces teño aquí unha copla que teño que intentar cantar, cousa que vai ser imposible, pero para eso teño os meus cardenales. Cardenales, por favor, súmense a la visión.
vai ser un zaratán, como comprenderedes, non? Pero bueno, di así. O noso amigo Xaime Cancio, o noso amigo Xaime Cancio, pagaron o seu salario e sin pasalo 2 veces retirose do escenario e dedicos ás excursións que lle daban máis satisfaccións. Como non volveu polo PSOE, todos o daban por morto e non estaba muerto, no, no, e non estaba muerto, no, no, e non estaba muerto, no, no. Estaba recordando Faña, va muerto, no, no, y no estaba muerto, no, no, y no estaba muerto, no, no, estaba recordando Faña, E ao cabo de uns días de tarde desaparecido encontraron a Cajoto que era moi parecido e puxeron de alcalde co apoio de Pepito. Pasa rápido, compañeiro, foron, fixeron festa e jogorio desde o campo hasta a ribeira e botar fora a Castilleira e tras fixeron un velorio por Canzón e o Ramallado e non estaba muerto, no, no, y no estaba muerto, no, no, y no estaba muerto, no, no, chévere, chévere, chévere. El domingo pasado apareceu cheo de vida e contento, dicíndolle a todo o mundo, se equivocaron de muerto, pois agora é secretario executivo no PSOE provincial e sabendo como é logo empezar a manillar o lío que se formou. Ese sí que puro conto, os Riveras non o queren, non queren vivir con mortos. A ver como acaba o conto, que este home non é tonto e dice que volveu porque yo pide un amigo, ainda que todos sabemos que andivo en catro partidos y no estaba muerto, no, no, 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 estaba tomando cañas, Acordarse do que vos digo todos os anos. O que canta é meu primo Tono. Ese é o que canta. Eu son o comediante. Acordarse porque ahora teño que descansar aí 3 días para recuperar desta subida de adrenalina que me fai cantar as cantigas que van referidas ao meu íntimo amigo e nunca ben ponderado Don Xaime Cabeza Pensante Cancio. Seguimos co amigo, donas e cabaleiros, que é o que lle toca a Teresa. Venga, outra peregrina máis. Vamos todo muroutear. Ven desde Alemania, camiñando á beira de todos os ríos que cuido. Ali encontrou o amor. A vida é sitere. Pero quedouse en Bruselas. Donas e cabaleiros, forte o aplauso para a enamorada Teresa. Pacto de pasados. Camiñaba eu tranquilo no día de ontes. Un paseo sen máis, entre pinos, polo monte. E detrás dunha silveira, ai meu Deus, era un home con moito pelo, falando polo móvil. Desta non pasa, o usurpador vaise enterar. O trono era meu, e a min gustame mandar. Os veciños erraron, pero agora van a ver. Saben que son o azote de Cajoto e máis Tomé. Saudeino así sen máis e el levantouse. Botou un berro ben alto que a min asustoume. Pasaros a rebulir e cagadas, eu vou.
Esta estrategia é boa, non hai quen me agote. Fixen un gran pacto, o pacto da gaivota. Entre paxaros asinamos e empezamos a liorta. Estorniños e gaivotas, e que ninguén se mofe, mancharémolo todo para que Cajoto se agote. Estoume a facer experto en ser oposición. Vixío que famos demais e ás veces meto un gol. Populares de Foz na oposición funciona. Fanse máis cousas que estando na poltrona. Desde sempre o meu obxectivo foi enturbiar e manchar. Co pacto dos estorniños seguro que o vou lograr. A ver como fai agora o Concello de Foz. Coa merda que lles boto xa lle chega aos talóns. Pasaron un par de semanas e marcharon todas as aves, grazas a unhas caixas raras no máis alto das árbores. Isto así non queda, xa non hai merda que limpar. Volveréis a ir da cueva aínda que volva a rabear. Tou por ronco! Si vedes que estamos moi cansados ou tal, paramos aquí, vamos cenar, e mañá, antes do baile do faroliño, vimos e rematámoslo. Que vos parece? O acabámoslo ahora rápido, faimos rápido. Si vos tal eu digo, porque eu vexo unha cara, poucas, que casi todos tedes mascarilla, si que traiga unhas cervezas. Digo, no, ahora fora coñas, queredes que acabemos? É que vos vexo moi serios. Sí, parece como se hoxe non tuéramos acertados. No, vale, si me gusta a mí, coña, que se non, joder, parece mentira. Ante todo, sinceridade, donas e cabaleiros, volta Dona Paz María Quiroga. Uns amiguiños con gañas de troula decidiron xuntarse e armar unha boa. O noso pobo de Foz hai un ano sen entroido quedou e contan as lendas que un grupo de intrépidos fervorosos do disfraz unha festa fixeron para reivindicar. Ai! Que mono de entroido! Ai! Que se enturuta un ano máis morro! Hai que se disfrazar e sair bailar, encherse un pouco e desfogar. Unha festa flamenca nun bar temos que organizar, pero só abren ata as 6. Me cajo na xunta a ver como amañamos que en pandemia estamos. Estrujade o siso, que eu quero festa, vos insisto. Hai un lugar, dixeron despois de moito meditar, un garito sen igual. O dono é de moito fiar, e se hai multa, a el dalle igual, que vai xunto as outras que ten sen pagar. O Titos Bar, sen dúbida, o local ideal. Discreto, alonxado da vila, moi aireado soleado e un reservado, que xa o quixera o rei Juan Carlos para os seus líos de verano. Chegou o día e ali che foron todos de romería, vestidos de flamenquitos como o protocolo exixía, e comezaron as risas, os bailes e a festa, cubata va, cubata viene, que me quiten lo bailado, que mañá será outro día, peusou algún de alcohol ata arriba. Pasou a tarde, e agora de guardarse xa onde ia. As copas seguiron, e veña música, baile e risas. Do toque de queda xa nin se lembran, e os poucos veciños da zona sorprendidos se quedan. Pero non hai toque de queda. Que vai ser isto? Eu tamén quero festa, pero a min non me deixan. Deben ser do PP, que sempre fan o que lles peta. O campo está en alerta. É unha zona tranquila, alejada deste barullo impropio dunha zona residencial de ben,
como esta. Algún veciño descontento por non habelo invitado a tal evento chamou ao cuartel e dixo: a ver que vai ser isto. Aló foi unha patrulla do corpo benemérito, recibidos con sorpresa polos fiesteros. Estaremos facendo algo mal? Preguntáronse entre eles con gran desconcerto, mentres Tito se fai o tolo e non lles abre a porta, e, por se acaso, escóndome no baño de caballeros. Non vai ser o demo. Dous máis listos que o resto, durante o desconcerto, marcharon pola porta lateral. Pies, para que os quiero! Todos identificados, para a súa casa se fueron. Os dous vestidos de cordobeses tamén los cogieron. Que desa risa por pouco adiante, moito cante deron. De tan magno evento social, todo o pobo se fixo eco. As fotos da festa polos grupos de WhatsApp rápido correron. E xa remato, que tampouco foi para tanto. Unha risa así que agotamos, comentando o altercado. E de algo hai que falar neste pobo noso, que de gañas de festa somos a envexa. Viva Foz e o seu entroido! Topo loco! Impresionante, sensual e apaixonante. E agora, non tan sensual, pero non menos apaixonante, un novo episodio do Innombrable. Creo que é así, pero non a moure eu, sinto, Xaime. Creo que lle toca ao teu correligionario en outras ocasións. Xorge Castro. Din que van por sorteo, pero sempre me toca teño máis sorte de cara. Xa casi o tiñamos esquecido cando al ano 2015 abandonou, deixándonos orfos polo acontecido. Pero non de todo marchou, recorrendo outros continentes e os seus viaxes organizou. Pero o Covid deu por rematado con unha pandemia sin control e cos viaxes rematado. Pero nunca choveu que non escampara, e o Covid fomos controlando, e os viaxes tan esperados prepara. Un novo congreso do PSOE celébrase para elixir nova executiva en Lugo, e como ave fénix incorporase. Besteiro, Campos producían ardores e caeron no olvido do partido, pero el seguía estando entre bastidores. E chegou o señor Tomé, home de talante, sin dudar con eso da memoria histórica, recupera o exconcexal viaxante. Nunca foi moito do tou por routou, non encaixaba ben as coplas, mais algunhas sei que escoitou. Como diría o noso amigo Tono, xa voltou, xa está aquí o Innombrable. Benvido ao circo político, señor Cancio, de novo. Tou por routou! E ora voltan as incorrexibles, as únicas, as sorprendentes, as míticas, elas, as únicas que tomen. Yo que tomen, que debe ser un encaixo de suben e toman. As pondereteiras da Subela.
míticas pandereteiras da Subela. Outro forte aplauso que ben o merece. Bueno, estamos rematando. Por favor, que non se mova naide da sala, que non os que sallan serán multados con 117.212 euros. Que non se mova naide. Cajoto, encárgate deso. Oíselas as pandereteiras, Frank. Falles un auditorio. Xa sei o que para mí non vai chegar, pero para elas que son noviñas, home. Para elas, joder, falles un auditorio. Hostia, xa. Estou empezando a viola, empezando a cabrear, A Joto falles un auditorio. Queremos un auditorio xa. Para poder cantar. A Joto vai un auditorio. Para poder bailar. Bailar. Bomba. Bailar. Xa vou, Olalla, xa vou, xa sei que ter fame, xa vou, home, para. A mí quedame unha... Pois como todos vos, de novo, Olalla, Otero. O Sambódromo tampouco nos iña mal. O de antes foi un pequeno ensayo, despois... Para preparar. Para preparar, pero creo que un Sambódromo non nos viña mal. Sambódromo. Xa que temos fame. Non, é o Sambódromo, non a festa do pueblo. O Sambódromo. Bloque Solución. Estaba o bloque de Foz, os nacionalistas galegos, falando da solución para que a Radio Fanego discutir... Ai, Dios, aí está a miña pequena chola. Hai que alquilizar, que esa sí que ten fame, Perdón. Mamá, sacate esta xa. Bueno, volvo a empezar, perdoade. Estaba o bloque de Foz, os nacionalistas galegos, falando da solución para que a Radio Fanego. Discutiron e discutiron e chegaron á conclusión. O bloque ten que gañar. Temos a solución. Mirad o que imos facer. Poñerémonos de lado. Criticaremos a Xunta e, por suposto, o Estado. En vez de electricidade, lámparas de carburo. Temos que ser fortes. O bloque é un muro. E se queren traer a Altri, está de ben caladiños, disimulade con Alcoa. Aí, che botiños. Eólicos, ni falar. Olvidade os muiños. Face de plataformas que parezcan dos veciños. Defenderemos a industria sen tocar a paisaxe. O principal obxectivo é a nosa propia imaxe. Se o problema é municipal, non é dos nosos concelleiros. Eu antes que a Foz, poño o bloque primeiro. A todo direi que non. Pero non sorprendo a naide, nin industria nin autovías, aínda que sexan de balde. O futuro estará en vender artesanía ou no noso chicharro lañado, que sabe de maravilla. Toma nota! Tíos, quen é o distribuidor deso que se llevou todo o caldeiro fumeiro? Porque eu teño colocou unha cousa aquí na cabeza. Pero non, que ande dera. Espere, que agora fora coñas, os outros tales algo non se pero aquí de baixo. Hostia, é que... Pero me colocou e Olalla unha fame. Non chasquero, que se dá moita fame, Dios. O limito tú non fumaches. O limito. Que me dá plato de callos. É igual. Non podemos apagar, de verdade.
Que me dá medo, Bueno, aquí non pasa nada, non é tal. Os cabalos corrían, tío, a xente escapaba, o campirose, tío, tócame de madre, tío, xante de madre, sabe? I wanna love you, agua non bebo, enfrían os pés, agua non bebo. Intentamos, non? Bueno, veña va, que teño que acabar. Donas e cabaleiros, con todos vos, ainda que parece mentira, quédalle unha a don Marcos Fernández. Estabades un pouco serios, pero, carai, subiche desde tono. E todo é por isto, impoñemos, non? Así, bastante tono. Vaite chino. Vaite chino. Historia dun indeciso. Buscaba nervioso un amigo quen lle comprara madeira dun monte albogativo aló preto da grega. Levantouse pola mañá, pensando como facelo. Tiña que medilo xa e foise para o concello. Decidiu parar no café, consultar cos seus amigos. Mosquera, con moi boa fe, non se andivo con remilgos. Voltas e voltas lle deu, si en bruto ou tonelada. Nunca tal se veu a inspección acordada. Vou mercar un cochiño, vou a Canarias viaxar, cando a madeira sacar do meu monte cativiño. Como manda a tradición, non quiso deixar cabo solto, o que trouxo indecisión como un pequeno poldro solto. Se non pasara a autovía, se non endiñaran os eólicos, eu tranquilo estaría como un rebaño de acólitos. Tanto se demorou en decidirse meu amigo que a autovía pasou polo medio de San Martiño. O maderista impacente non o puido soportar, acordou xa non mercar. Cóntame outra, Vicente. Este amigo da vila para o ano xa non volve, e para non poñerse moi borde tivo que tomar unha tila. Tou porrou, tou porrou, tou! E agora, donas e cabaleiros, con todos vos, o que estaba desesperando. I can't leave you alone. Que no. Non, eu son unha persona sensible cos gustos da xente. Eu sei que, claro, se estuera aquí Cristiano Ronaldo, posiblemente non falara todo o que falo eu. Pero claro, eu teño un abdominal que é meu, e despois 3 marcas dunha laparoscopia que parece que están aí. Que carallo me vou enseñar? É pois pelo calzoncillo largo que xa non chasqueo, María Antonia. Entón, mamá, non o fai, verdad? Dice que non me conoce. Pirata. A balea. A balea. Pos asturianos, la ballena. Foi un ano por San Blas, cando apareceu varado, trouxeron o patupide para ser examinado. 3 días tuvo o sereno, como temos un carneiro, así dixeron as linguas e algún vello peideiro. Nada tiña nas entrañas, na cabeza tiña un golpe que lle deu algún navío cando el saiu a frote. Non sei se foi en filetes ou se foi en caldeirada. Moitos se puxeron fartos con toda esta carnada. Aquí acaba a historia deste cetáceo marino
que acabou descuartizado como si fose un cochino. Vaya tensión, macho. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Estaba tomando caña. Ay, no, que esta era la otra. Topo Roto. Ben, vamos a ir rematando, donas e cabaleiros, non sin antes recordarvos que lle queremos adicar este Topo Routou e todos os que veñen de aquí para diante a dúas persoas que hoxe non están aquí con nosotros, que eran dous fans grandísimos de Topo Routou. A Suso Vila forte o aplauso. É que teño que dicirvolo todo. Aquí se podemos aplaudir por dous, xa non podemos por dous. Hasta forrades os aplausos. A Suso Vila, donas e cabaleiros, e o Tilla da Corriola, que nunca empecé un Topo Routou sin que la medalla de feliz. Gracias. E agora, Topo Routou Teatro vai vos cantar unha canción de Eurovisión. O La La La. Hola, la, la. Estaba despertado. Cuadrado, te lo entiendo. Voy a ir a
solo recordar que este tema foi cantado en lengua estranxeira porque exíxenos que en cada espectáculo en Galicia haxa un 30% en outro idioma. Nosotros cumprimos. Se alguén quere comprobar se houve realmente un 30% en outro idioma, pode poñerse a contar os minutos que durou isto, os minutos que falamos. Isto é o teorema de Pitágoras, xa se sabe, non? A hipotenusa ao cuadrado é igual á suma dos catetos ao cuadrado. Se hai dos catetos, un en Santiago e outro en Madrid, pois que carallo, nosotros seríamos a hipotenusa. Aí estamos, non? E así, donas e cabaleiros, vai rematar este ano do Borondó porque a nena do Olalla ten fame, Olalla ten fame, e eu estou a dieta. Entón, forte aplauso para as tanxugueiras, bandereteiras de Alzubela. Forte aplauso para os Kentuckys. Forte aplauso para o noso técnico de son, luces, imaxe e todo isto. Forte aplauso para un amigo meu que veo desde Lugo que se chama Lois, que eu animaba dicindo que era do Atleti. ¡André! Que ele era pequenino e dicía: ¡Rulo! ¿Estás aí? Estou te vendo. E donas e cabaleiros, forte aplauso para tu Borondó Teatro. Con nosotros, por favor, todos los caballeros. Buenas noches a todos y hasta la próxima.